outubro, a montaña parece de cor vermella. No hemisferio norte, o outono é unha das 4 estacións do ano que transcorre entre o verán e o inverno. É unha época de recollemento, na que a natureza nos agasalla con novas cores e sabores. Despois das primeiras choivas, aparecen moitos cogumelos, e hai que ter moita sabedoría para poder recollelos. Nestes días tamén podes poñer as túas botas de goma para saltar nas fochancas e batuxar sen medo. Nina atravesa o bosque cunha cesta chea de botes baleiros para encher con cousas ricas que lle vai dar a súa avoa. Encántalle o bosque en outono porque pode pasear sobre un mar de follas. Camiña cos pés cara dentro, cara fora, arrastraos cara diante e tamén cara atrás. Cada vez son máis curtos, pero aínda así, os animais fan moitas cousas. En contra do que se podería pensar, non son poucas as bolboretas que aínda podemos ver. Seguirán a voar en días solleiros, con pouco vento e non moi fríos desta época do ano. E tamén podemos ver as xabarinas cos seus raións buscando e degustando deliciosas landras. E as xoaniñas xa caen de sono. Comeza a hibernar. Isto quere dicir que botarán a dormir todo o inverno. E moitas aves empezan a voar cara a outros lugares, pero xa volverán na próxima primavera, cando o tempo sexa moito máis cálido. Ai, a min encántame esta época do ano, porque o vento transforma todo o seu paso, cambia as cores das follas das árbores. Atrás queda o verde, e chegan o vermello, o laranxa, o amarelo. O vento baila, o vento voa, corre polo día e pola noite zoa. O vento baila, o vento voa, corre polo día e pola noite zoa. Nesta época tamén chegan as castañas asadas son as miñas favoritas. Sí? No agocho dos castiñeiros están escondidos os esquíos. Colócanse alí para poder coller as castañas dos ourizos cando caen ao chan. Pero non se conforman só con iso, non. Tamén que collen noces das nogueiras, abelas das abeleiras, sí? E os esquíos son do máis astuto que hai no bosque, nunca verás un esquío preguiceiro. Esquío lixeiro que podes voar, roes e roes na fraga sen parar. Bandullo cheo de froitos secos, son enerxía para todo o inverno. Descansa quente no teu niño, feito de erva e pauciños. E agora, a dormir, ata a vindeira estación que ha de vir. E eu vou tomar un té de roibos.
significa arbusto vermello. É unha infusión que vende moi lonxe. A min encántame as árbores. Miña nai sempre me di, non trague os carozos das cereixas, porque che poden hacer unha cerdeira na barriga. E eu, de cando en vez, trago algún para ver se me nace aquí un pequeno bonsai. Está claro que me encanta comer, pero estou desexando chegar á casa da miña avoa para darme unha enchente de filloas. Nina está tan distraída preparando a merenda que non se decatou de que chega a hora do lubicán. Ese momento do día no que a luz é tan difusa que os pastores non saben se o que ven é lobo ou é can. De súpeto, sinte unhas pisadas na neve que se van aproximando. Quén pode ser? Quén se chegará dese xeito tan silencioso? Iso é verdade. Eu tamén escoitei moitos rumores sobre ti, lobo, pero a xente equivócase con frecuencia. Eu prefiro coñecerte por min mesma. Os lobos non somos como din nos contos. De feito, somos nós os que temos medo das persoas. Xa, e as rapazas tampouco somos como as edinas fábulas. En realidade, nós non lle tememos aos lobos como nos fan creer. Nina, creo que isto é o comezo dunha bonita amizade. Teño algo de fame, apetece picar algo? Sí. A ver, teño aquí, teño un bote para arandos, teño, a ver, teño un para as noces, pero están todos maleiros, porque vou a casa da miña avoa para que os encha de deliciosas recetas. Non te amoles, Nina, eu sempre traio algo para picar. Casualmente, hoxe teño versos en conserva. Versos en conserva. Sí, fago seu. Ah. Uau. Queredos probar? Sí, sí, nunca os comín. A noite tropeza coa lúa e cae na terra. As estrelas son os soños enredados no cabelo. Se os grilos non cantasen, non teríamos arrolos. E mentres a osa ronca, traballa a raposa. O mencer é unha señora a que chamamos Aurora. Están riquísimos. Agora sí que estou chea. Apetece dar un paseo? Claro. Ven. Thank you.
Nina e o lobo pasaron o xenial durante a merenda. E de súpeto, a noite caeu sobre o bosque e os planetas fixeron a súa aparición estelar. Sabíades que as estrelas son redondas e que teñen diferente cor? Durante o día, o sol amarelo resplandece no alto, pero pola noite, cando te deitas, as estrelas brillan no universo. Só por estrelas. Unha delas é moi valente, a outra moi brillante e a terceira semella un limón. E a cuarta, esa é un cabalo con as que voa libre polo espazo. Descansen tranquilas, as estrelas vixían o seu sono con estintileos fugaces. Thank you.
transparente e o sorrir das nubes. Rin tanto que ao final choran coa risa. Caen sobre nós pingas de humor, pingas de amor, que transforman o mundo nalgo mellor. Somos seres de auga, somos seres de vento, animais que nadan no río e nadan no mar, que van á cidade e non saben nadar. As lucecús buscan un aibo na escuridade. As lucecús son insectos que emiten luz para encontrarse de noite. Comunícanse por medio de brillos intermitentes. Aibo de tul. Aibo de luz. Aibo, amiga. Aibo, ata que saia o sol. Escóxegas nos ollos para que esperten e vexan o novo día. Teñen que seguir o seu camiño, pero antes recollen algunhas mazás que poden quedar moi ben nunha compota con canela.
parecen deliciosas. No bosque, e de súpeto apareció un cazador e se ponía así contra nos coa súa escopeta e apuntábanos así directamente, berrábanos, e de súpeto, despertei. Que soño tan terrible. Sí. Por sorte, iso non nos pode pasar. Xa. A caza está prohibida nestes montes dende hai anos. Ah, menos mal. Que horror, pasei no fatal, eh. Bueno. Menos mal que foi un soño. Ei, que che parece se agora imos xuntas a casa da miña avoa? Así poderemos mudar ao final do conto. Pareceme un bo plan. Vai ficar abraiada cando nos vexa. Sí. Espera, o único é que con tanto paseo estou desorientada e non sei por onde se vai a casa da miña avoa. Podrías describir como é o lugar onde vive a tua avoa? Sí, claro. É un lugar que lle chaman a Devesa. Ela vive nunha casa grande, grande, grande e cerca da súa casa hai unha cerveza. Polo tanto, podemos seguir o camiño do río. Ah, claro. Sí, o río vai ser o noso mapa. Vai ser o noso mapa, total. Sabes que? Eu escoitei que, bueno, que hai uns peixes que son voadores. E que só saen cando os contos teñen un final feliz. Eu non o creo, a verdade, ti víchelos algunha vez. Sí, eu vi eso unha vez. Precisamente iso. Unha vez que había unha historia que iba a ter un final feliz. Ah, en serio, pero un final feliz deses nos que acabas sentas así como cantando. Aí, oh. Un final feliz. Muy ben, no. Pero imos xa, porque imos chegar tarde, eh? Sí. Thank you.
coa nova versión do seu propio conto. Non tiveron medo de facer posible a súa amizade e así puideron desfrutar dunha fabulosa aventura que de seguro vai dar moito de sí. Cada día desexamos probar cousas diferentes e cando facemos, sempre aprendemos algo. E iso fainos sentir ben. Nina e o Lobo esperan que vos tamén fagades novas amizades e que sexades moi felices. Ata pronto, que teñades moita poesía. Chao!